empresario madeirista de Cambre, Abel Diéguez, acorda un encontro ás 4 da tarde do sábado 18 de xaneiro cun home que quere venderlle a madeira dunha finca. Identifícase como Víctor, aínda que realmente é Jesús Mejuto. Tras cancelar varias veces o encontro, Abel accede a toparse co suposto cliente nun bar de Montesalgueiro, en Aranga. Vense por primeira vez no aparcadoiro do establecemento. Hola, bon día. Despois de identificarse, deciden sair cara a Ferreiros. Abel segue o coche vermello do home que o citou. Aos poucos minutos, dáse de conta de que o segue un coche branco. Na pista, Mejuto para o seu vehículo e indica a Diéguez onde debe aparcar. Tras sorpresa do madeirista, o coche que o seguía tamén se detén detrás del. Tan axiña como baixa do coche, Mejuto apunta o cunha pistola no peito e dille que colabore. Sumas as ameazas o ocupante do outro coche, que o intimida con outra arma na cabeza. É el quen di que se trabucaron de persoa e quen lle pregunta por seu irmán. Despois de golpear o madeireiro e coa axuda doutros dous homes, atanlle mans e pés, amordázano e guíndano no maleteiro do coche. Comeza aí o periplo para Abel Diéguez, que permanecerá secuestrado durante varios días. Co coche xa en marcha, Abel Diéguez consegue librarse da capucha e abrir un pouco o maleteiro. Decátase de que circulan por sobrado dos monxes. Trata de pedir auxilio sen éxito. Os secuestradores danse conta e pechan o maleteiro con chave. Sen desistir, o empresario de Cambre volve a intentar a mesma manobra, nesta ocasión á altura de Friol. De novo, tenta zafarse das ataduras. O vehículo ía a moita velocidade, así que Abel decide non tirarse del. Unha vez máis, volven a talo. E pechan o maleteiro con tanta forza que o firen nos xeonllos. O seu percorrido remata na aldea de Sete Fontes, en Palas de Rei. Son 4 xa os homes que o custodian. Lévano a unha casa en ruínas a 50 metros da estrada. A corda que o ata dende os nocellos aos pulsos fai que tropece e se golpee na cabeza. Da casa quedan apenas os muros e está invadida pola maleza. A Abel Diéguez fano dormir na antiga cociña sobre un mollo de palla. O frío é atroz. Un deles volve a repetirlle que se equivocaron de home, pero non a ven a liberalo. O domingo á tarde, o secuestrado é trasladado ao Azulo de Xa, en Lalín.